Rescataron un veciño de Ordes que caeu nun lavadoiro despois dunha noite de esmorga. O home estaba desorientado, pero os seus berros alertaron uns veciños que avisaron finalmente á policía local, que conseguiu liberalo. A choiva e o frío non foi o principal problema dun veciño de Ordes que decidiu desfrutar dunha noite de ocio en varios locais moi coñecidos na zona. Están ali con as chavalas de contos. E depois chegou outra, tirou aquí, dixeron a ti tamén que ves. E tomamos os chirmes. Me cago na colonia, dice, ven comigo. Imos a outra opción. Pero, non chegamos a un opción. Xa me deixou quedar o leira. Xa era o leira, que ainda non estaba o leira, sí. Sí. Non sei nin onde cheguei. Tras sair do local, outro home deixou a 1 kilómetro en dirección contraria á súa casa na parroquia ordense de Leira. Algo desorientado e sufrindo as temperaturas xélidas da noite, decidiu refuxiarse nunha vivenda, pero ao arrimarse ao lavadoiro caeu dentro. Eu ali por mí non chovía, estaba o chisme era pequecho, pero mi comía me ben. Pero non sei como foi un patarado que o lavadeiro pois non salía, empecé a verdade. E foi a cando o home sentiu. Pero, é dicir, o sea, non daba saído? E despois salí. O home quedou encaixado e non era capaz de usar o teléfono móvil. Os seus berros foron escoitados polos residentes na casa que avisaron á policía local. Abro esa puerta, me encuentro con un tío ahí metido entre la batea. Digo, o este tipo está muerto, le digo, no sé, le digo, Mari, no se mueve. Salgo, le digo, jefe. Y el hombre ahí, ¡oh! Digo, este está remamado, digo. No lugar apareceu unha patrulla da Policía Local de Ordes que conseguiu sacar finalmente o home da súa singular trampa. Estaba ben e un taxi devolveuno ao seu domicilio. Non teño ningún golpe. Bueno. Que é raro que a miña cabeza non sei como non chasca gallada das veces que dos cacharrazos que leva o balde. Os axentes alintaron o humor co que o protagonista tomou o desenlace da aventura, que por unha vez tivo final feliz.